Malia que non era o gran acto que estaba previsto, o Concello de Ribeira non quixo deixar pasar o segundo aniversario do pasamento de Manuel Allaso sen renderlle unha homenaxe. Fixo cunha ofrenda floral ante a escultura do artista na praza do Concello, a que, ademais de autoridades locais, asistiron representantes do tecido asociativo e amigos e familiares de Allaso, entre eles a súa filla Mónica. O Concello programara inicialmente un gran acto institucional que tivo que ser adiado polos problemas de saúde da viúva de Manuel Allaso. Debido aos problemas de saúde que ten a súa viúva, Lucía, pois decidimos cancelar ese evento, pero non queríamos pasar a data na que pois é o segundo aniversario do pasamento do querido Manuel Allaso, non queríamos pasar esa data sen lembralo e sen que Ribeira pois lle rendese unha merecida e xusta homenaxe. Hoxe está aquí a súa filla, está Mónica, e queremos pois facerlle esta ofrenda floral para que os ribeirenses saiban que o seu fillo predilecto está moi presente en todos nós neste segundo aniversario. A espera de determinar unha nova data, pretenden con esta sinxela homenaxe manter viva a memoria e o legado do seu fillo predilecto. Sabemos que foi un artista destacado a nivel internacional, estivo dende Newark a Nova York, estivo en Madrid, a Coruña, Ribeira, por suposto, e destacou por ser un artista expresionista, con toques surrealistas, e ademais ten un gran legado que deixou unha pegada patente no noso Concello e sabemos que sempre colaboraba con todas as actividades artísticas que se desenvolvían no noso Concello, como poden ser pois, as diferentes exposicións que se facían no Museo do Gravado de Artes.